A sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña acolleu o xuízo contra unha ex-traballadora social do Concello de Boiro acusada dun delito de falsidade en documento mercantil. A Fiscalía pide 5 anos de cadea e unha multa de 20 euros de cota diaria, así como unha indemnización de máis de 150.000 euros para a comunidade de Montes de Montaña, Montaño Piñeiro e Escobias. A acusada asumiu a xestión económica da entidade entre os anos 2004 e 2014, período no que cobrou por caixa 151.154 euros, realizando retiradas en efectivo. O escrito da Fiscalía recolle que nos recibidos documentos bancarios de reintegro estampaba a súa asinatura e engadía unha autorización na que imitaba a firma das persoas autorizadas na conta, poñendo sobre as sinaturas o selo da Comunidade de Montes. A investigación iniciouse a finais do ano 2013, cando a comunidade cambiou de presidente, quen detectou os movementos irregulares ao acudir ao banco a consultar o estado das contas da entidade. A acusada exerceu tamén como responsable do Departamento de Servizos Sociais do Concello de Boiro ata o ano 2015, cando foi apartada das súas funcións ante as sospeitas de irregularidades no desempeño do seu cargo, xa que ao parecer realizaba xestións paralelas polas que cobraba os usuarios dos servizos sociais.